efectivamente, son Astaroth. Somos o berro candente dun pobo que ergueito traballa a voce, levando son dunha gaita debaixo da pel. Quen é facerse esa terra non pisan meus pés, quen é facerse os meus ollos non ven o mancer. Somos o son da mulleira, a roda do carro e a voz dun cantar. Somos o brillo da noite que non ten final. Os estades vendo, aqueles que están na emisión en Facebook Live, en YouTube, están sorrindo, aí, mira que llevan ano. Ahora lle pregunto cantos anos leva esta formación, pero cando tocan así algo novo, cando están presentando un novo fillo que ven, e temos aquí a dous dos componentes. Vocalista de Astaroth, Juan, moi boas, benvido. Que tal, bo día? Que tal? Pues Sorrindo, escoitando este Somos. Estupendamente, oye, agradecidos a todo o equipo de Radio Líder por convidarnos esta mañá aquí. É un luxo, vir, que viñades, poder falar cunha das bandas. José Manuel, batería, moi boas. Moi boas, bo día. 20 e pico anos que non nos vemos. Pois sí. Pero bueno, seguimos estando, eso, non? Seguimos cada un no seu Seguimos camiño. seguimos aquí. Joder, Astaroth, tío. Cando me escribiches, oye Álvaro, a ver se tes un oco que estamos presentando cosiñas novas, tal, Astaroth. Astaroth. Emblema, nome propio dentro da historia de Galicia, vinculado a ese son galego. Bueno, esta canción que fala de Somos é un pouco reivindicativa entendo, do que é Astaroth e do que sempre pretendeu ser, que é unha banda que non abandona o rock, pero tampouco ese contacto coa nosa terra, non? Somos a roda de muiños, en fin. Juan, explícame, en que momento está Astaroth? Pode ser a banda galega máis lonxeva en activo a día de hoxe? Pois, entre outras, pero unha delas é Astaroth? No? Hombre, con seguridade non yo podo afirmar, pero claro, é moi probable que sí, porque son, bueno, despois de todo son 43 anos ininterrumpidos, encima das tablas do escenario, que xa son uns cuantos. 43 anos. 43 anos, sí. Mudou a banda moito, José Manuel? Xente que vai, xente que ven, xente que entra, a filosofía da banda en sí mesmo. Bueno, digamos que aí siguen na brecha os nosos compañeiros, dous Carlos, ademais, Gandón e Rodal desde o 83 aí loitando, como en todas as bandas e todos os colectivos, se é musical ou de outra cousa, pois sempre hai algún cambio na formación, non? Pero bueno, direiche que nesta formación pois xa levamos traballando máis de 12 ou 13 anos con esta formación e bueno, a verdade é que é un luxo compartir momentos con esta familia que se chama Astaroth. 43, que familia, que Astaroth é un nome propio, insisto, non só pola trayectoria de 43 anos, senón de saber estar, de reinventarse. Sí, é necesario. Porque en 43 anos haberá momentos de arriba, de abaixo, de que chaman máis, de máis actuacións, de menos, claro. Hai que reinventarse. Estades nun momento bonito, sí? Hai novo disco, hai un tema aí que... Invito a ver o videoclip do tema, porque é moi chulo, porque ten a Galicia nosa que somos. Porque Astaroth sempre tivo esa familiaridade coa terra na que naceu. Ou non? Xusto, hombre, eu creo que é imposible entender a música de Astaroth se non entendes primeiro o lugar de onde ven. Non me refiro á comarca do Morrazo, sino a Galicia en xeral. A Galicia en xeral, sí. Eu creo que no momento no que Astaroth puso xa as tablas definitivas encima da mesa e cando se lle entendeu ben. Ao final, todo isto vai de contar a verdade. De ir reinventándose, como ti dices, pero de estar alineado coa verdade. É dicir, eu creo que no teu discurso si o que contas é o que verdadeiramente é, tardará máis ou menos a xente, pero ao final termina conectando contigo. Que ten este disco? A carta de presentación é fabulosa, é magnífica, escoitarrémola despois ao rematar a entrevista enteiro o tema, pero que hai nese disco? Que hai nesta nova obra de Astaroth? Bueno, digamos que somos a entrada un pouco de
un novo camiño, non? Que recorda un pouco a trayectoria de Astarot, sobre todo desde finais dos anos 90, que, digamos, empezou, pois, sí, ademais, entonces empezou co camiño de fusionar o rock un poquinho ca música celta, non? O rock galego. Digamos que este tema novo recorda un pouco ese camiño, pero que sona o ano 2026, non? Que é no que estamos e no que pretendemos. E logo o que estamos argallando, pois, é a inversa do que solíamos facer, non? Non é sacar un disco e logo ir presentando singles, senón empezar con un single, con este Somos, e logo ir presentando máis cousiñas, e cando haxe xa unha certa serie de temas, pois metelo nun traballo. Digamos que cambiou un pouco tamén a industria agora da música, en 43 anos, digo eu. E consideramos que facelo así é unha fórmula nova e bastante boa. Sí, notades que hai unha nova etapa a todos os niveis en Astarot? Sí que, mira, eu creo que máis que eso, Astarot ao final é unha filosofía de entender a música dunha determinada forma. É como un cruce de camiños. Nós que somos galegos sabemos onde están os cruceiros, sí, que dicen que era aí, confluían moitos camiños. Bueno, pois eu creo que Astarot igual é ese cruceiro e van confluindo pois moitas formas de entender o rock, vale, con moitos matices, moitos variantes. De feito, se vas seguindo distintos traballos, cada traballo é un paso máis, é como un reto distinto. Na filosofía de feito dos fundadores está que cada paso que demos temos que ofrecer algo novo. Eu creo que ao final parte da pócima secreta reside aí, en que en cada camiño que das estaste non reinventando, pero bueno, si queres modificando esa colleita, esa receta, ¿no? O rock e o celta como imprescindibles. Pois sí, eu creo... E a partir de aí o que veña e as pócimas que se... Sabes que pasa? Que eu creo que aparte máis que ningún tema neste, que de algún xeito unha forma de definirse, o sea, de definirnos como somos, como galegos. Fai falta, o sea, bueno, Astarot leva unido a esa forma de facer xa moitas décadas. Sería, bueno, en un tema desta índole sería polo menos inadecuado non facelo. Xa dixestes máis ou menos o que sodes, pero que sodes? Que di esa canción realmente? Quen a escribiu, por certo? Quen compón, quen escribe, quen... Bueno, foi unha composición a medias. A medias? Sí. Aí José traía unha idea inicial dun arranxo musical e a partir de aí empezamos... A partir dun arranxo empezou... Sí. A construirse. Surxeu así un pouco da nada, non? Digamos que dun pequeno arranxo e logo pois foi xuntarse no estudio e empezar a escribir aí, neste caso Juan, e a facer a música. E bueno, o conxunto de todo eso pois veu a dar o que Somos, que eu creo que é unha seña de identidade, non? Para nós e para todos os galegos. Eu creo que está moi ben. A min gustame moito o resultado. Parece mentira como algo que a priori parece tan trascendental, o sea, surdiera dun xeito tan espontáneo, pero que é verdade. Podemos venderte a moto que queríamos facer un himno coral e toda a historia. No, pero de verdade que non foi así. Foi un pouco provocado porque viñamos de facer unhas actuacións fora no País Vasco. Por certo, un saúdo a toda esa xente que nos quere moi ben. Me foi moita gracia porque eles como que sempre nos están preguntando por moitos deles son inmigrantes, tal, sí, e sempre che preguntan, ole, tal, e dice, joder, como sodes os galegos? Foi provocado de verdade por eso, porque sempre lle fai moita gracia, joder, menudo xeito que tedes de ser, non? Vades o zen, o sea, fagades o que fagades, po bo e po malo. Sí, digo, bueno. Así nos ven, non? Sí, e dixemos, como que somos así? Como somos? E aí empeza a tirar do fío Astarot. Sí. Estamos nun momento dun boom da música galega, sí, en galego. É un momento tamén, non? Donde Astarot, oye, que aquí estamos. É un momento de bonanza, un momento de bonanza necesario, pero tamén hai que ser consciencia de que como calquera outra cousa na música é cíclico.
isto vai e ben e forma parte pois da vida mesma. Hai que aproveitalo porque é un tirón para todos, é necesario, aparte como que facer música aí en galego xa é bastante complicado como que de entrada. como que nos enorgullecemos, pero que... o que hasta ahora parecía como que era unha carga enriba, pois agora parece como que incluso che abre portas que antes eran impensables. Antes parecía como que pechaba, como que pechábamos as portas aquí a nosa comunidade, pero agora moito máis. E agora pois menos mal, pois que por vez primeira ou vamos, pois parece como que incluso axuda. Dígoche porque nós cando empezamos a mandar a canción a críticos musicais, a curadores, a veces quedabas que valientes. Sí, bueno, pero hai que mandala, claro. É necesario, o sea, que leves 43 anos non significa que non necesites saber a opinión da xente de fora, cuidado. Sí. E para nós era máis necesario que nunca por moitos factores internos. Flipábamos porque moitos deles, incluso xente de fora do Estado español, xente de fora de España, que che decía que unha das cousas que máis os cautivo era que estuvera cantado en galego. Era como, bueno, non sei pero vamos, que se quedaban, e non foi unha, nin dúas, nin tres persoas as que escribiron dicindo iso. Bueno, despois respostas de xente do resto de España que a verdade non esperábamos, o sea, non esperas que publicando temas en galego pois te chamen para facer entrevistas de Cádiz, de Barcelona, do País Vasco, de Valencia, pois inicialmente importante, relevante e bonito que este ocurrindo. Sí, claro. Sí. Non sei se directamente provocado porque este cantando en galego tamén, ou por tamén esa certa afinidade coa encanto coa música celta, vale? Eu creo que toda esa influencia celta tamén é moi atractiva fora de Galicia. Os Mago de Oz en galego, en todo caso, Mago de Oz, os Astaroth en castelán, ¿no? Bueno. Sí, bueno, aí sempre puntualizamos que hai un... Bueno, sempre hai un dito aí que moitas veces dicen que se parecen os grupos aos outros, pero a realidade é que Astaroth empezou a facer música celta antes que un rock que Mago de Oz. E certo que moita xente ten ese pequeno parecido. O que pasa que tamén cabe puntualizar que os que facemos os mesmos esta canción somos, pero non só somos, senón digamos toda a discografía de Astaroth, non? Que fusiona esa parte que fusiona o rock, a música celta e eses cantares galegos. As diferencias son, bueno, as comparacións son odiosas, non? Pero quero dicir que o ser galego tamén conta, sabes? Entonces notas cando unha gaita está sonando por un gaiteiro que toca, que é daqui, sabes? E non un que está facendo pois, ao mellor de outra maneira, e incluso as letras. Estas letras somos, eu ainda teño comentado noutras entrevistas con Juan, pois, noutras radios, que non o pode escribir calquera, sabes? Non por mal, pero nós falamos do noso. Falamos do noso e falamos do galegos que somos e do orgulloso que nos sentimos dos nosos antepasados, non? Que fixeron o que nós estamos sendo ahora, sabes? Nós estamos sendo gracias a eles. Isto conecta moito co que lle gusta o rock, o que lle gusta o que facedes musicalmente, pero o comentabas no País Vasco e noutras moitas localidades o ese punto de unión cos galegos que están fora. Eso é un grupo moi de diáspora tamén, Sempre o fostedes. Sí, moito. É certo que sí. Xente incluso chaman desde Bos Aires para facer entrevistas con ese cambio de hora macarrónico. Pero sí. Sí, é certo como, mira, fai falta estar fora. Bueno, eu tuve a oportunidade de estar uns cuantos anos fora, para miña desgracia, vese Galicia de outro xeito, o sentido terra cobra outro sentido maiores do que realmente eu tamén podo dar fe de eso, que é outro sentimento, Algún o define como morriña, pero penso que incluso trascende a morriña. Hai un... É algo máxico que... Pero que bonito que a música fai Astaroth con esta tamén con ese sentimento, non? Sí. Eu creo que, bueno, Astaroth supo igual universalizar ese relato, ir un poquinho máis alá das fronteiras do género, do rock, si queres, ou do hard rock, ou como queiras catalogalo, ofrecer algo máis alá, que eu creo que foi quen de chegar con ese sentimento, de saber recopilar esas bellas melodías, algunhas que vivían na cabeza dos nosos maiores,
poñelas dentro do xénero do rock e levalas. Entón, eso, cando estás fora, pois, remexe dentro. Capítulo concertos, festivais, actuacións. Está Astaroth onde ten que estar. Debemos ter máis consideración con Astaroth e formar parte deses festivais que hai. A ver os hailos. En Galicia e fora de Galicia, todes un grupo de festivais? É outro xeito de preguntalo, ou máis de concerto propio? Nos creo que somos máis grupo de concerto propio se cadra e de romarías tamén, festas, sí. Festivais tamén nos chaman algunha vez. De vilas, de povos, sí, ¿no? Sí, nós estamos contentos co camiño. Creo que é un camiño un pouco independente, non? Dese tema. A mellor, quizás, pues, podemos estar tocando como algunha vez no Millarroco ou na Festa Cravallera de Zas, como podemos estar tocando no Concello de Oleiros ou sabes, ou pois ao mellor pues, como agora que estamos pechando datas para esta volta, como chamo eu, gosto de chamar de xira, pois tanto en Compostela como en Euskadi, sabes, na praza de calquera pobo. Sí, máis claro, que en grandes... vamos un pouco por libres nese aspecto, non? Digamos que chámanos de varios sitios, non é só os grupos solo de festivais. Si encaixamos nalgúns, pero sobre todo é concerto ou nós solos, se cadra en algunha romería tamén, que é moi bonito, o tema de Astaroth é moi bonito porque pode vir un rapaz cos seus pais de 12 anos e desfrutar como pode vir pois a miña avó, sabes, que ten 93 anos e gustalle un montón Astaroth, sabes, e lle mola pois moitísimo esa fusión dos poemas galegos con rock e tal, é moi difícil, con unha distorsión como a que leva Astaroth nas guitarras, que veña xente maior de outro pago, pero de outro pago completamente, sabes? A vernos e esperar por nós, ao mellor, ás 2 da mañá. E moitas veces escribirnos, ao mellor, un cambio de hora en algún festival ou en algún concello, e escribirnos ao día seguinte, pois, como un pouco moscas, porque se tuveron que marchar, que era moi tarde, querían ver Astaroth. E queran non ver Marcedo, porque logo se teñen que marchar, sabes? É totalmente... A historia de Astaroth é tanto increíble como independente, creo eu. Sí. É que 43 anos de historia dá para mil de anécdotas. Dá para facer un traxe dá para facer grande. Un traxe, para facer un disco, para rexurdir e para buscar ese oco dentro pois, da industria que se move do día a día, das tendencias que veñen e van, pero Astaroth sempre fiel a ese tipo de modas. Claro, un vai cumprindo anos, e cando un supera a barreira dos 40 e demais, hai outra forma de entender ser rockero? Ou seguides con ese mesmo sentimento de... Pregunta yo si queres a Miguel Ríos, que con 81 anos sigue dando concertos e pechando... Que estuvemos vindo, de feito, fai ainda non un mes no Teatro Colón en Coruña. É un modo de vida. É un modo de vida. É un modo de entender non solamente a música, sino a vida. É unha actitude. O rock é contestatario. O rock se supón que non vai por camiños, ou non debe ir por camiños previamente diseñados. O rock é libre, é sinónimo de liberdade desde os comezos. E se unimos co folk, que é o máis noso, é tamén liberdade, pois eu creo que volvemos ao que che estaba dicindo Piedra, que Astaroth é un grupo sobre todo libre para facer o que considera que ten que facer. E iso non é gratuito, nin é desgraciadamente unha cousa pois moi cotiá. Non damos. Que agardades do que ven? Que non sei, como... Bueno, pois agora no que estamos inmersos é na promoción deste comezo deste traballo, non, de Somos. Acá estamos moi contentos, estuvemos en Televisión de Galicia presentando en Luar, estuvemos tamén en Radio Galega, bueno, agora vamos seguir facendo entrevistas, gracias de novo por contar connosco, e xa intentando, xa pechando ensaios e pechando xa o que vai ser a presentación xa e este verán, non? Que xa hai cousiñas xa pechadas ben interesantes, ademais. Sí. Hai cousiñas ben interesantes, como por exemplo, pois mira, xusto fai un par de días se pechou unha que ademais a mí me fai moita ilusión, porque é cerquiña de onde vivo eu, aquí na Colexiata de Sar, imos estar na festa folk á beira do Sar. Vai estar na beira do Sar? Imos estar o venres 5 de xuño, ali estaremos. Pero bueno, pasaremos tamén por... Hai moitas zonas aínda que temos pechadas, pero non podemos avanzar, pero si podemos avanzar, que estaremos tamén pola zona de Boiro, estaremos en Portosín tamén no Festival Azul, compartindo escenario con bandas de pop rock a nivel nacional tamén. En Euskadi. Sí, en Euskadi tamén acabamos de pechar tamén algo, o que falábamos antes, que é moi bonito. Nós sempre dicimos que é un premio, non? Cantando en galego ir a fora, non? Euskadi é como a nosa casa. Nos chamaron, vamos a estar no Galicia
pueblo a pueblo, Erri, que na Praza del Casco en Sestao, xa estuvemos máis veces, vamos a estar alá con eles de novo tamén en xullo, e, bueno, temos máis cousiñas pechadas por aí, bueno, seguimos... Ven un ano ben distinto, sí, está ben. Como con formatos ben distintos, hai incluso unhas fusións aí que creo que se van a facer con música clásica, o sea, sí. Bueno, a Starosa visitou eses lares, Sí, igual ao mellor con xa temos feito, de feito direche que o disco Unha vida en un segundo, que saleu no 2017, fusionáramos cunha orquestra de cámara, e logo, bueno, o leváramos ao directo antes xa, en Cangas do Morrazo, o éramos metido, non sei se 12 ou 13.000 personas, me acordo eu, está grabado nun DVD, registraron un DVD, pois houve tamén chamadas e achegamentos para facelo outra vez nunha zona de Galicia lá polo sur, tamén para facelo nun escenario con máis de 60 personas no escenario. Está moi ben. A ver se chega a banda municipal, a pechar e facelo. Sentides que, bueno, supoño co cariño público, Astarot, banda relevante, pero sentides que estes 43 anos acompañou o cariño, foi acompañado dese clima ou... Mira, eu creo que hai que estar agradecidos sempre. Ao final, a única razón pola que cada noite subes as escaleiras do escenario é porque a xente considera que eres mínimamente bo para estar aí. Están prestándote a súa atención, están perdendo o seu tempo, consideran que eres o suficientemente relevante como para estar escutándote nas súas casas, no seu coche, e estar esa noite aí pagando entrada ou ben facendo centos de kilómetros para poder escoitar a música. Así que eu creo que vaya por dentro, o sea, que sempre tes que estar agradecido, sempre. Hai momentos onde pois te levas sorpresas, non contabas que cousas que considerabas que eran, bueno, pois menos trascendentales, pois que iban a cadrar máis, e cousas que inicialmente pois se lle puseron moitísimas ganas e cadran menos, pero que eu creo que iso pasa constantemente no mundo da música. Pero vamos, despois de 43 anos eu creo que non hai que decir moitas cousas máis que gracias, o sea, é o único que podes decir a xente. Que nacía esta formación e tiña 4 anos. Pois eu nací un ano seguinte, así que imagínate. 5. Eu nací un ano seguinte, eu nací no 84 e Astarot no 83. Por eso que... Sí. En fin, se o personalizamos así, verdad? Cantas vivencias de Astarot e as que quedan por vir, medio século en nada. Nunha reviravolta, medio século de historia, e como dicíamos ao principio, xa para ir concluindo, porque eu estaría charlando con vos, pero es que quero que a xente escoite a canción inteira, que vaya ao YouTube e outras plataformas para que vexa o videoclip, un videoclip que emociona. Sí. Hai curro, perdón, bueno, o sea, hai curro en todos, pero neste hai traballiño detrás. Sí, bueno, non se podía falar dun pobo traballador sin traballar o videoclip, non? Pois nos intentámoslo. Podoche contar que ostras, foi unha experiencia la mar de bonita, foron varios meses recopilando material fotográfico e despois no momento no que gracias a motores destes de guías pois se lle empezou a dar movimento a esas fotos, podoche dicir que hubo en algún caso no que pingaba a lagrimilla polo lado, porque era moi emocionante ver esa, bueno, pois eses documentos gráficos que son tan nosos que cobran cando lle cobra vida, cobran vida, sí, emocionante, un claro. vídeo moi chulo tamén de ver, Bueno, pois quisemos tamén pechalo con esas cousas nosas. Buscamos, pois, si queres, lugares que foran importantes para a banda. Quisemos ir a un bello cine, o bello cine de Osebe, que, bueno, a xente se brindou, nos deu acceso. Foi unha sorte porque un cine que leva pechado, creo que desde principios dos 70, unha cousa así. Imagínate que é unha cápsula do tempo. Foi abrir esas portas, volver a proxectar, facer esas proxeccións sobre esa pantalla de tantos metros. Era unha pasada, era como estar na serie Cuéntame esta.
E despois, bueno, hubo tomas que tamén quixemos facelas en Cabome, que é un sitio pois moi especial para a banda, supus un punto de inflexión, foi onde a banda fixo o seu primeiro videoclip. E queríamos que polo menos houvese pois algún gráfico dela tamén. E bueno, despois pois é a sumatoria do traballo de moita xente. Aí pechadiña neses 3 minutos 43. Xa estamos botando de menos unha rúa a Astarot, non? Bueno, eso. Bueno, non nos corresponde a nós. Que teña bar, por favor, eso sí. Sí, a ver, mellor que sempre teña taberna. Si a mellor é que poñen unha taberna. Que agora estamos con nomenclator que é o cambio de denominacións, a Cañiza que pasa a Caniza, e que estamos aí buscando novos rebautizamentos de Rúa Astarot, nalgún lugar de Galicia xa. Que teña bar. Bueno. Sí, que teña. No, que teña bar. Por lo menos que teña taberna. Ou senón, que lle poñen o nombre ao bar, pero que lle poña Astarot algo, é que son 43 algo. anos ininterrumpidos. Poucas bandas poden decir iso. Sí, é verdade que xa para rematar a entrevista como co que estamos facendo. Pero por eso, bueno, aí o solto aquí, pero que bueno, aí tamén ao final tío que colles o legado dunha filosofía dunhas bases que se sentaron no ano 83 como un xogo de nenos, como que queiras, pero ao final o que se fai é agarrar o que nos ensinaron, é dicir, é unha forma de entender, unha forma de vivir a música e sobre todo de sentir paixón polo que faz. Agarramos con moitísimo respeto eso dos nosos fundadores, intentamos aderezalo e leválo hacia adiante, tirar do carro, nos que falamos aquí da roda do carro e desa paixón, pois ao final é cuestión deso, de poñerlle ganas e de sumar o teu traballo para tirar dese proxecto hacia arriba. Volvo a repetilo, porque creo que xa o dixen en algún lado, a Astarot gustalle falar en presente e en futuro. O sea, está moi guai, que che contemos que foron moitos anos, pero mólanos falar do que estamos facendo e do que vamos a facer. O sea, moléstanos mogollón como que se nos mire como bueno, unha cousa do pasado. No, somos tíos maiores que peinamos canas, pero cando queiras nos vemos nun escenario, ¿no? Qué buena esa reflexión final. Claro. José Manuel, graciñas, o resto da banda tamén, un saudiño enorme, que nos vemos próximamente. Nos veremos aquí na beira do Sar, pero percorrendo Galicia, está dependente das redes sociais de Astarot. Rematamos co tema enteiro. Sí, claro, por suposto. Sí, señal, moitas gracias por convidarnos. Sí, gracias, mil gracias. Vémonos pronto, estamos convencidos. Supoño que virás ao Sar, ou? Home, digo eu. Somos Astarot, hoxe con nos aquí na radio, así nos despedimos xa.